Cáritas de Ribeira segue a impulsar a cociña internacional con novos obradoiros. Nesta ocasión, a comida colombiana e os seus pratos tomaron o protagonismo. Coñecer novos pratos e comidas típicas de outros países, este é un dos obxectivos marcados por Cáritas Parroquial de Ribeira, que desenvolveu un dos seus xa tradicionais cursos de cociña. En este, os participantes aprenderon a cociñar pratos típicos colombianos. É a terceira edición que facemos destes obradoiros de cociñas do mundo. Comezamos con Marrocos, o ano pasado fixemos de Venezuela. Este ano quixemos elixir Colombia, posto que, ten un fin lúdico, non? O certo é que levamos xa 3 tardes, pois compartindo, compañeirismo, solidaridade, coñecendo outras culturas, pero a elección de Colombia débese a que nas solicitudes de protección internacional cada vez temos máis xente que provén do país escapando de situacións complicadas que elixen España para buscar unha vida mellor. Nestas xornadas nas que se realizou o curso de cociña aprendeuse e compartíronse experiencias, pero tamén se traballou nun obxectivo maior. Neste caso eliximos 3 tardes, hoxe están impartindo aquí Jair, Marta, Jonathan, Luisa e algúns compañeiros deles. Hoxe imos a facer papa rechea e empanadas colombianas, que é algo moi típico, e ademais aprendemos de que con alimentos e con produtos que nós empregamos no noso día a día podemos facer unha cociña totalmente diferente á nosa. Esta iniciativa cumpriu a súa terceira edición e todo parece indicar que é unha actividade que chegou para quedarse. A nosa intención é continuar facendo este tipo de obradoiros e actividades sempre tendo en conta a inclusión dos colectivos todos cos que traballamos e, aínda que sea un fin lúdico, que tiña un trasfondo por detrás. Axudar á promoción da xente, o empoderamento. Para eles, se ben é certo que nós temos a iniciativa de organizar os talleres, os docentes, os profesores que collen as rendas, eles encárganse e responsabilízanse de toda a planificación según os días, as receitas que queren elaborar. Ano a ano mudouse a metodoloxía para poder traballar mellor con todas as persoas que asisten a estes cursos de cociña. Consideramos que en grupos pequenos disfrutamos máis e cumplimos mellor os obxectivos que nós temos marcados. Entón, podedes ver de que é unha metodoloxía participativa onde a xente coñécese, fálase. Tamén houbo espazo para as bebidas e explicouse a forma de elaborar o masato, que se ten que preparar 3 días antes de tomarse.